O 3 de xuño de 1476 reuníanse o abade do mosteiro de Santa María de Montederramo e o matrimonio formado por Men Fernández de Cristosende e María Afonso. A finalidade era realizar un contrato de foro polo cal o mosteiro lle cedía ao matrimonio o dereito a gozar dun conxunto de terras situadas en San Salvador de Cristosende, no actual concello ourensán da Teixeira. En contrapartida, o matrimonio pasaría a ser vasalo do mosteiro e tería que pagar unha renda anual con parte do centeo recollido nesas terras. As terras entregábanselles por 3 voces ou xeracións, de xeito que o matrimonio, así como os seus fillos e netos, poderían sustentarse do colleitado nelas durante un longo período de tempo. O contrato realizouse a través dunha carta partida por ABC, un tipo de documento moi usado nos foros medievais. O acordo escribíase por duplicado nun mesmo pergameo. Entre os dous textos deixábase un espazo no que se trazaban unhas letras de maior tamaño, A, B, C. Despois cortábase polo centro de xeito que estas letras quedasen partidas de forma dentada ou ondulada. Así, entregábase un exemplar idéntico e orixinal a cada unha das partes, evitando o perigo da súa falsificación. A autenticidade acreditábase comprobando se casaban os dous documentos. O foro foi un contrato agrario generalizado en Galicia dende a Idade Media e que perdurou ata comezos do século XX. Adoitaba renovarse por outras 3 xeracións ou por vida de 3 reis, e así sucesivamente, cando vencía o prazo establecido no contrato inicial. Pero, durante o século XVIII, os mosteiros e outras institucións religiosas comezaron a substituílos por arrendos, uns contratos máis desfavorables para o campesiñado e para os fidalgos intermediarios. En 1763, a fidalguía conseguiu que Carlos III paralizase este proceso, bloqueando a posibilidade de convertelos en arrendos para perpetuar os foros de maneira indefinida. Despois de moitos debates xurídicos, en 1926 promulgouse un Real Decreto Lei de redención de foros que facilitaba que os campesiños foreiros puidesen facerse coa propiedade plena das terras que durante séculos gozaran as súas familias a través dese contrato.